feira, sendo elaborados queixos dende fai moito tempo. A aprobación das distintas denominacións de orixe deron homoxeneidade ás distintas variedades, garantíndolle ao consumidor a calidade. Características xerais dos queixos galegos. Os queixos galegos son suaves, brandos e pouco curados, aínda que cada variedade ten a súa diferenciación. O método de elaboración do Tetilla e Barzúa Ulloa son apenas dicir, mentres que o cebreiro cun toque ácido que non teñen os demais e o afumado San Simón faino peculiar. Noutrora, o uso de leite de cabra e de ovella era moi peculiar, pero agora é moi escaso. Existen 4 queixos con denominación de orixe. O Tetilla é un queixo histórico amplamente coñecido, orixinario e supónse do centro de Galicia. A Barzúa Ulloa ten unha codia fina, elástica, cor amarela e lisa. San Simón, a súa codia inelástica, grasenta, cor amarela, dura de uns a 3 mm de grosor. A súa textura é fina, semidura, semielástica e cor entre branca e amarela. O cebreiro é un queixo graso, unha consistencia que depende do grau de maduración, elabórase con leite de vaca e podes engadir leite de cabra e ten un sabor ácido e picante.